Eu vou a tratar de explicar, por suposto, non con esa profusión técnica que non domino, ademais, vou a tratar de explicar na medida de que poida e sin que me líe demasiado, porque non é fácil para min, cales son as razóns que motivan o BNG a tomar a posición que vai a tomar a respecto a este plan xeral. E tratarei da maneira máis sintética posible e o mellor que sexa que poida facelo explicarlo, bueno, pues, ca mellor claridade que poida ter. Efectivamente, estamos aquí 16 anos despois de presentar o anteproxecto do PSON, porque isto xa empezou co anteproxecto no 2010. 13 anos despois, efectivamente, da súa aprobación inicial, no 2013. E 13 anos despois, tamén, do período de información pública que necesariamente debe ter o plan. Diso falaremos despois. Este plan xeral que se aproba hoxe provisionalmente ten, por suposto, unha exposición pública como todos os plans xerais, realizada fai 13 anos. Esa é a exposición pública deste plan xeral. Non obstante, dende logo, eu non quero nin podo iniciar esta intervención sen referirme ao procedimento que se seguiu para esta aprobación provisional. 16 anos de tramitación, como decimos, o documento máis importante de Nigrán, por suposto, convócase un pleno extraordinario, este pleno extraordinario, en horario de tarde, porque a importancia do asunto así o require, e estamos de acordo. Todo iso é así hasta que falamos do resto dos grupos da corporación. O tratamento deste asunto respecto aos demais grupos da corporación foi exactamente igual que calquer outro asunto menor, que calquer asunto ordinario. Convóquese comisión informativa con pouco máis de 2 días hábiles de antelación e co festivo local de San Xoán polo medio, para análise da documentación, da inxente documentación que acompaña o PSON, con todos os informes emitidos que se poñen a disposición da corporación por primeira vez nese momento. 2 días hábiles. Pero é que a continuación, inmediatamente despois, a que se ditaminara na comisión informativa, e pese a protesta do BNG e a solicitude na propia comisión informativa de que este pleno non se convocara en ningún caso con menos de 2 semanas de antelación, si se quería manter un mínimo de transparencia e un mínimo de respeto por a propia corporación, pois, por suposto, non se nos fixo ningún caso, convocouse para a semana seguinte, hoxe, con outro festivo local, San Pedro polo medio. Desde logo, semella que o calendario sí que o estudastes moi ben. Isto, evidentemente, non é casualidade. Isto responde á decisión que toma o goberno municipal, este goberno, respecto de como vai a tramitar o PSON. Tomaste esa decisión de que o plan se iba a tramitar cunha negociación entre o goberno municipal e a Xunta de Galicia. Unha negociación entre o goberno e a Xunta de costas aos grupos municipais e a cidadanía en xeral. Esta forma de proceder para a aprobación provisional que acabo de relatar non é máis que a culminación lóxica e coherente con esa estrategia decidida con anterioridade. Nos 3 anos que levamos do actual mandato, do que eu podo falar con máis coñecemento de causa, por no anterior non estaba nesta corporación, pero nos 3 anos do actual mandato non houbo ningunha reunión, cos grupos municipais por parte do goberno ou equipo redactor para informar do plan. Cousa que, polo menos, o anterior alcalde se fixera. E como se fixera, xusto recoñecelo e hai que decilo. En cambio, o actual non. E isto foi así. Bueno, pois evidentemente esta falla de transparencia, sorpréndeme agora que se utiliza a palabra transparencia con este desprecio hacia o resto dos grupos municipais e esta tramitación, pois con esta falla de transparencia, por suposto que condiciona o noso posicionamento. Claro que o condiciona. Actuamos en consecuencia a como se tramitou este plan xeral. Despreciada esa oposición porque vos bastades para aprobar o plan. Certo, moi ben, pois é o voso plan con todas as consecuencias, por suposto. Pero este desprezo cara aos grupos da oposición
ou cando menos cara este grupo, o Partido Popular é posible que por outras vías si tuvera, información máis actual do que iba pasando, pero en calquer caso, desprecio aos grupos da oposición e tamén un desprecio aos cidadáns que representamos, non simplemente a nós que nos sentamos aquí. Pero non se limitou só a nós, foi extensible ao conxunto da veciñanza. Como se demostrou o desprezo ao Consello Sectorial do PSON, o órgano consultivo e da participación que se creou para o seguimento do plan. Non convocastes o Consello Sectorial en todo este tempo, apenas 2 veces neste mandato, 2. Unha no 2023 para decir que íades publicar os plans, cando decidistes subilos á páxina municipal, e outra agora mesmo para facer o paripé do outro día antes da aprobación provisional e tratar de evitar problemas xurídicos, porque esa é a única motivación pola que se convocou o Consello Sectorial e esa é a única razón pola que se fixo esa reunión, para evitar que pudera supor algún problema ou algún atranco no procedimento administrativo de aprobación do PSON. Tomaste esa decisión de negociar o plan ás agochadas ca Xunta, mantendo o máis oculto posible ata que non quedara máis remedio. E a partir de aí, entonces, aprobalo no menor tempo posible para dificultar todo o que se poida o seu coñecemento e difusión á oposición e á veciñanza. En coherencia con esa liña de actuación, o Consello Sectorial converteuse nun órgano inexistente, un órgano formal de asesoramento, de participación e de debate que non existiu. Estas trabas, continuando un punto máis alá, estas trabas á participación non só se manifestan no desprecio aos grupos políticos e ao Consello Sectorial e, por ende, a veciñanza. Tamén se manifestan xurídicamente, claro que sí. No ano 2023, o BNG presentou unha moción en este pleno no que se pedía, leo a proposta de acordo e vou recordalo, establecer, unha vez que o Plan Xeral de Ordenación Municipal conte con todos os informes preceptivos para ser levado a aprobación provisional e previo a esta, un período de información pública co fin de que a veciñanza poida presentar as alegacións que considere pertinentes. Evidentemente, non era ningún capricho ni ningunha ocurrencia. Mantiñamos que era evidente que non pode tratar de xustificarse este preceptivo período de información pública cunha exposición, decíamos entón, realizada fai máis dunha década. Ora realizada fai 13 anos. Nun documento que sofreu modificacións sustanciais, afirmamos nós. Para empezar, derivadas, efectivamente, da supresión da vía de alta capacidade que se trazaba en ese documento aprobado inicialmente, e que despois falaremos dela, pero tamén da aceptación de alegacións que non eran públicas e cambios derivados tamén das correccións negociadas coa Xunta que se mantiveron agochadas todo o tempo e das que non se deu ningunha información. A simple comparativa entre o plan aprobado inicialmente e os plans publicados, decíamos entonces no 2023, revelan cambios na cualificación do solo en determinados lugares, así como erros materiais. Pero que, ademais, agora, a simple comparativa entre este plan que se trae a aprobación provisional e o recente de fainada de 2023 tamén revela cambios en determinados lugares. Pois ben, decíamos que eses erros que a veciñanza non tiña ningunha garantía de que foran atendidos, salvo que un trámite de exposición pública lle garantira a posibilidade de alegar. Despois de que transcorreran, insisto, 10 anos decíamos entonces, 13 anos van agora, dende a aprobación inicial, parecía razoable garantir a seguridade xurídica e a participación pública no plan cun curto período que, se hai vontade, se houbera vontade de leválo adiante, deberá medirse en meses e non en anos. En troques, reforzaría e dotaría de transparencia o documento. E en eso quero pararme porque a crítica, a disculpa a un novo período de exposición pública que para min evidente que o plan necesitaría, é sempre a mesma.
Outros 10 anos máis. Non, outros 10 anos máis, non. É unha exposición pública para que, en vez de realizarse con un período informal como se abriu no 2023, donde cada quen presentou o escrito que lle pareceu, persoas alegaban erros, persoas alegaban o que ben entendían en defensa dos intereses, algúns non alegaron nada porque non había tal prazo de alegacións, pois que ese período informal, sin ningunha garantía, porque non hai ningunha garantía establecida por un procedimento, que eso é unha alegación e que, polo tanto, ten que ser contestada e ten que ser aceptada ou non, pero, en definitiva, seguir un criterio co que, despois, a partir de aí, cada quen tomar as decisións oportunas en defensa dos seus intereses. Como eso non ocurriu, o que pasou en realidad foi un período, insisto, informal, no que, bueno, pois a xuicio do equipo redactor ou dos técnicos municipais ou do goberno ou de quen fose, pois houve cousas que se aceptaron, houve cousas que se modificaron, houve outras que non, a quen non sabe por que, nin por que non, porque contestación ou non ser un período de información pública non hai por que darllo, e incluso hasta nos atrevemos a decir que hubo hasta modificacións que non foran nin obxecto de alegación no seu momento, nin tampouco corrección de erros. Porque, a ver, porque non parezca que solto cousas e escondo a man. Por un exemplo, o Peri da Madorra, resulta que a finca máis grande do Peri da Madorra non fai unha alegación, non fai escrito de corrección de erros, cambia a propiedade no ano 2024, cambia a propiedade no ano 2024 e, curiosamente, a partir de aí, de que alguén compra ese terreno, sálese do Peri, en este documento que aprobamos, que aprobades agora provisionalmente, sálese do Peri e se consigue licencia directa. Creo que me decían outro día que estaba a venta esa en Idealista a medio millón de euros. Se vos interesa, podedes acudir. Bien, pois por eso insisto que non era ningún capricho e, por suposto, que non era ningunha ocurrencia a solicitude rexeitada, como non, polo Partido Socialista, de que se fixera unha nova exposición pública do Plan Xeral. Pero é que agora sabemos, entón non o sabíamos, pero agora sabemos que non é que o diga o Bloque. Claro, isto non xa se sabe que o Bloque xa sabe que sempre está con estas cousas de enredar e de que a xente poida presentar alegacións e cousas desas. Pero resulta que non é que o diga o Bloque, é que o dice o informe xurídico. Non sabíamos entón, pero ahora que sí coñecemos os informes e coñecemos os informes xurídicos, vemos que efectivamente tamén avala esta tese. E avala porque se ben dice o informe xurídico que sinalábase no informe, dice que non podía afirmarse con rotundidade ou tratarse dunha cuestión opinable, certamente, que as modificacións anteditas tivesen natureza sustancial. Efectivamente, está dicindo que o de sustancial ou non é unha cuestión opinable e non dice rotundamente que os cambios operados fosen sustanciais. Evidentemente, se o dixera, xa non estábamos aquí, porque se o dixera, xa de todas tiña que haber legalmente unha exposición pública e xa non estaríamos en esta aprobación. Pero di que, aínda que non pode afirmarse con rotundidade porque é unha cuestión opinable, a continuación insiste en, porén, recomendábase que se contemplase a posibilidade de abrir un novo trámite de información pública con anterioridade á celebración do Pleno Municipal para aprobación provisional do PSON para reforzar a seguridade xurídica do PSON. Non é que dixéramos nós. Menos mal que non había ninguén aí. Non te emociones. Non me emociono, é o contrario. Continuamos. Falastes, introducistes a cuestión do vial por aí, e efectivamente ese é o aspecto fulcral do plan. Eu, insisto, non vou a entrar en consideracións pormenorizadas dos ámbitos que, además, non domino
e si vou a tratar de explicar o posicionamento, explicar por que o BNG ten a posición que ten. Este é un plan de mentira. É un plan que nace morto, pero que desgraciadamente deixa unha planificación que compromete seriamente o futuro de Nigrán. O plan aprobado inicialmente no 2013 trazaba, efectivamente, unha vía estruturante norte-sur, a Xunqueiras Sallans. Era unha vía de alta capacidade que rachaba literalmente o territorio. É certo, era unha navallada no territorio de Nigrán que o partía de norte a sur, polo medio, literalmente, partía o territorio de Nigrán. E sí, o BNG, con coherencia, aunque algúns uns e outros intenten agora amosar, que non hai coherencia, con coherencia se opuxo a ese vial estruturante da entonces Consellería de Infraestructuras da Xunta de Galicia. Opúxose porque era a todas luces innecesario para Nigrán. Provocaba, como digo, o típico que, imaginade, provoca unha vía de alta capacidade deste calibre. Provocaba que se tuvera que atravesar Nigrán dun lago a outro ou por pontes ou por subterráneos con un muro, con un farallón posto no medio. E opuñamos porque non era necesario. Non nos opuxemos, nunca dixemos que non fixese falta mellorar as comunicacións de Nigrán. Por suposto que facía falta, e facía falta mellorar as comunicacións con Vigo. Por suposto que sí. E, sobre todo, de cara a un novo pexón e sobre todo, se iba a haber novos desenvolvementos. Pero nunca consideramos necesario e, por suposto, nos manifestamos absolutamente en contra desa barbaridade que se pretendía dibuixar. Claro, o que pasa é que hai un problema. E aquí sí que hai un problema de coherencia. Si tú defendes un determinado modelo de desenvolvemento urbanístico expansivo, donde se utiliza con profusión novos desenvolvementos urbanísticos en solos urbanizables e en solos de núcleo e en solos urbanizables de núcleo, si tú fas esa expansión, claro, tú necesitas os sistemas xerais viarios que den cobertura a toda esa expansión. E aí é onde seguramente atopan algúns problemas de coherencia, porque nós non considerábamos necesaria esa barbaridade de vía, porque tamén estamos en contra e consideramos innecesario todos eses desenvolvementos urbanísticos, para que nos entendamos, urbanizacións, é dicir, novos asentamentos, aclaro ben, porque isto son cousas tamén que se prestan moito a terxiversación. Non falamos de ampliacións de núcleos rurais, ampliacións incluso de núcleo urbano, en aquilo que é lóxico e que ten sentido e que supón unha ampliación e un crecemento ordenado e sustentable destes núcleos. No, estamos falando dos novos desenvolvementos urbanísticos, de novas urbanizacións, en definitiva, o que dá a cartos e o que é o meollo do asunto. Bien, pois esa vía a Xunqueiras Sallans tan mala, claro, tiña unha virtualidade. Que virtualidade tiña? Que lle daba cobertura a todos estes novos desenvolvementos. Daba cobertura a todo este plan expansivo de casi 6.000 novas vivendas, de casi duplicar a poboación existente. Evidentemente, afortunadamente, eso non vai a pasar, por sorte para nós, porque se eso chega a pasar, íbamos a vivir en un lugar moito peor. Pero todos sabemos que eso non é certo, que eso é mentira, que en todo caso o que haberá, como moito, e se chegan a desenvolver, agora falaremos dos problemas do seu desenvolvemento, o que haberá é nova ocupación de territorio, novos desenvolvementos urbanísticos, novas urbanizacións, para que haxa moitas máis segundas vivendas, moitas máis vivenda residencial, de segunda vivenda, como xa temos agora, e que haxa moitas máis. Non pasa nada. Pois ben, este vial, basicamente, o que daba cobertura é a toda esta explosión de solos urbanizables e
solos urbanos non consolidados, non? É dicir, como decía antes, os novos desenvolvementos. Que pasa cando se elimina este vial, este viario estructurante? Que pasa? Pois que xa non temos xa non temos o viario que soporta todo ese crecemento. Desapareceu. Quedamos en infraestructura que nos permita seguir expandíndonos ata o infinito máis alá. Quedamos en infraestructura que nos daba disculpa para seguir ocupando o territorio con estes novos desenvolvementos, aínda que fose a costa de destrozar o atractivo que aínda poida ter o noso concello ou chegar directamente ao colapso. Pero claro, quedámonos sen o viario que nos daba patente de corso. E agora que? Houston, temos un problema. A Xunta non traga. Non hai vía, non party. Non hai festa. Se non hai sistemas xerais que eviten o colapso, viarios fundamentalmente, pero tamén podemos falar de aparcamentos, equipamentos, pero se non hai estes sistemas xerais, a Xunta impón limitacións a estes novos desenvolvementos. É unha limitación un pouco complexa, polo menos para un lego como a min, pero que con algo de esforzo conseguimos ir entendendo, non? Impónse no documento unha serie de zonificacións que fan que chegado a uns determinados fitos, a uns determinados niveis de vivendas ou a uns determinados desenvolvementos urbanísticos que se vayan facendo, pois chegados a un deses fitos, suspéndese a tramitación de novos desenvolvementos ata que se obteñan e executen os sistemas xerais viarios requeridos en cada caso. En concreto, pois, por razón de mobilidade, se establecen ámbitos do Grupo 1 e Grupo 2 e se establece 530 vivendas como tope para os ámbitos do Grupo 1 e 780 para o Grupo 2. Chegados aí, se para, se bloquea e, mentras non se obteñan e non se executen eses sistemas xerais que van a dar cobertura a... A eso vou agora. Que mentre non se desenvolvan eses sistemas xerais, non podrán seguir desenvolvéndose novos desenvolvementos. Entonces, claro, que vai significar isto? Isto que vai significar é que aquelas urbanizacións máis xugosas económicamente, as máis rendibles, esas vanse desenvolver, non? E aquelas outras que xa os sexan menos, esas van quedar sen desenvolver. E cando se chegue ao suposto de suspensión que citaba agora, vai ter que ser o Concello o que teña que obter e executar ao seu cargo as infraestructuras requeridas para que se podan desenvolver os ámbitos. E o Concello non é un ente extraterrestre que alguén colleu, plantou aquí e dice, bueno, que se faga cargo o Concello. O Concello somos todos, o Concello somos nós. É dicir, o Concello é o que vai a ter que executar ao seu cargo eses sistemas xerais para que despois os beneficios deses extraordinarios, como dixo antes o alcalde, no que van ganar moitos cartos por moitos promotores, pois ya salgan rendibles, senón, claro, se vai a costa deles, pois igual a cousa dá menos. E, dende logo, este non é un asunto menor. Non é un asunto menor porque falamos de cantidades importantísimas de diñeiro. Que, ademais, ten outra derivada desde o noso punto de vista moi grave, que é que ao precisar o Concello unha cantidade insente de cartos para executar este viario, eso determina xa o destino do 10% do aproveitamento urbanístico que lle corresponde. Dito de outra forma, como xa se citou así antes de pasada, obriga a monetarizar, direino, ese 10% de aproveitamento urbanístico. Que quere decir isto? Intento tamén rapidamente explicalo. Como sabedes, seguramente todos sabedes, eses novos desenvolvementos urbanísticos ten que darlle ao Concello de Nigrán, porque así o marca a lei, o 10% do aproveitamento urbanístico. Bien, ese 10% do aproveitamento urbanístico, e isto é o importante, pode ter diferentes usos.
están taxados, están regulados por a lei, pero pode ter diferentes destinos. O Concello pode decidir que fai con ese 10% de aproveitamento urbanístico. O primeiro dos destinos que refire a lei, o primeiro é a actividade de promoción de vivenda pública. Ese é o primeiro. Non é o único, pero é o primeiro que aparece. Efectivamente, o Concello podería, pois, por exemplo, optar solo para integrar o patrimonio municipal do solo e, a continuación, despois, posteriormente, pois, por exemplo, realizar actuacións de promoción de vivenda pública que tan necesarios son en este Concello onde temos un problema gravísimo de accesibilidade á vivenda para xente de Nigrán. Pois ben, eso non vai a poder ser. Non vai a poder ser porque xa está condicionado. Porque, como necesita os cartos para executar eses sistemas viarios, eses sistemas xerais, para que se podan desenvolver esas urbanizacións, eses desenvolvementos urbanísticos, hai que monetarizar ese 10% de aproveitamento. Non lle vale con destinalo a outra cousa ou quedarse co solo. Ten que monetarizalo para poder utilizar eses cartos que non ten e vai precisar en desenvolver os sistemas xerais viarios que lle sirvan aos promotores para facer eses novos asentamentos, esas novas execucións. Chegados a este punto, vou a comentar outra moción, brevemente. Fai nada, no mes de maio, en este mes de maio, o BNG trouxe a este pleno tamén unha moción na que propuña medidas para a promoción de vivenda pública en Nigrán, no que pretendíamos que se fixera na medida na que o Concello pode que se atallara este problema, na pouca medida que o Concello pode, aquí a Xunta ten unha responsabilidade moi grande. Ben, esta moción, a diferencia da exposición pública, esta moción foi aprobada por unanimidade desta corporación. Todos aprobamos isto, perdón, estou nervioso, todos aprobamos isto, e eu recordo o punto 3 de acordo que aprobamos, aquí todos. O punto 3 de acordo que presentamos era destinar de xeito prioritario os aproveitamentos urbanísticos obtidos polo Concello de Nigrán a actuacións destinadas á promoción de vivenda protexida. Claro, me pregunto como se compadece isto ahora, co que estamos conocendo, como se compadece isto co plan xeral. Como, se vamos efectivamente a poder destinar e cumprir este acordo adoptado, de destinar, de xeito prioritario, eses aproveitamentos para actuacións destinadas á promoción de vivenda protexida. Non parece que sexa posible con este plan. E ben, chegados a este punto, vou concluindo tamén, de verdade. Chegados a este punto, preguntarédesvos, este é o único modelo posible? Porque, claro, eu igual estou aquí teorizando e alertando de o mal que son as cousas, pero ao mellor a realidade é que é dura e a realidade, pois, igual é así. Bueno, pois, por suposto que habería outro modelo, claro que habería outro modelo. E outro modelo é ser precisamente máis coherente entre os sistemas xerais existentes e os que razonablemente se poidan desenvolver cun crecemento moderado de novos asentamentos, que sería moito máis sustentable e que garantiría, dende logo, desde o noso punto de vista, moita máis calidade de vida aos que aquí vivimos, preservar o noso medio e non chegar a conxestión. Pero isto que acabo de decir non é que o diga o do Bloque, que xa se sabe que o do Bloque que vai decir, non? Que sempre está alertando con estas cousas. Non é que o diga o do Bloque. Resulta que comprobamos, tamén agora, que isto tamén é o que sostén os informes xurídicos ou de intervención do Concello de Nigrán. O informe xurídico, e vou acabar xa, de verdade, o informe xurídico prega encarecidamente unha reflexión profunda sobre este asunto. E di que poderían estudarse outras fórmulas que, partindo dun desenvolvemento máis reducido, supuxeran menores limitacións. En un exercicio, se me permitides, casi enternecedor, polo que ten de chamamento desesperado, di, o informe xurídico, non o do Bloque, di, vou a lelo textualmente,
Considero que esta é a última ocasión da que dispón o Pleno para, nun exercicio de responsabilidade, repensar se este é realmente o modelo que se desexa para o municipio. Quen suscribe intúe cal vai ser a resposta, pero non por iso debe deixar de facer a advertencia. Ben, pois este concelleiro si vai facer un exercicio de responsabilidade e vai votar non este plan xeral de ordenación.